Os volantes de Chantada son as figuras representativas do Entroido ribeirao, o único de carácter ancestral que pervive na provincia de Lugo, e agora ultiman os preparativos. Hola, Juan Carlos. Hola, Mónica, que tal? Moi boas. Aquí estamos para coñecer este Entroido ribeirao, que creo que é un dos menos coñecidos de Galicia. Pois o volante quizás sexa o personaxe máis vistoso, máis bonito do que é o Entroido ribeirao. Ese personaxe, a súa vestimenta de colorido, as súas campaíñas, a súa porte, os guantes blancos, o seu caxato. Nós aquí en Santiago de Arriba chamamos o cinto grande, a parte que é do volante grande dos veteranos, é onde van as mellores campaíñas que hai. 2 meses antes ou 3 meses, vamos a visitar diferentes zonas da provincia de Lugo, de aquí da zona sur, unha parte da zona de Ourense, onde se foi toda a vida a pedilas. Non hai contratos, sencillamente cédenchas voluntariamente, utilízalas para o Entroido, e cando acaba o Entroido, pois lle la volves, e entonces hasta o ano seguinte, pois que as conservan iles. Según o volante é o personaxe bonito, digamos, do Entroido, o maragato peliqueiro é o estrafalario, roupas rotas, pelicas, e sobre todo, bueno, podedes ver, utilizamos moito a cornamenta de animales, e deso por estilo, entonces teño aquí unha pequena, este é un deso dun carneiro, que utiliza un maragato, cos seus complementos, unha cabeza de becerro. Normalmente utilizamos calquer tipo de piel, que nos faga un complemento do que é o maragato en sí. Canto máis impresión pois moito mellor. Os estudiosos dicen que é da época medieval, o señor feudal, neste caso atribúyese ao volante o señor feudal unha maneira de arromedar ou de rirse un pouquiño dil. A burla, que sempre significa un Exactamente, a picaresca, a burla do deso. Neste caso, os maragatos, pois serían os guardias, o sea, o señor feudal e os guardias recollendo as contribucións do que son os veciños. Na parroquia de Santiago de Arriba, a tradición dice que o volante ten que pasear por as hortas. Canta máis traballadas mellor, que se non trepas as hortas, engana un pouquiño a naturaleza, non hai boas cosechas. Entonces, prácticamente utilízanse colores vivos, utilízanse uns plumachos, se podedes ver, que a referencia como se foran árboles de color, os seus xardís con flores, e normalmente rapaces xugando no medio da natureza. O sea que prácticamente o que lle significa, ou o significado que lle queren dar, pois é ese. Oi, che desperta que o Entroido é no inverno, pero mira os colores que hai, xa estamos chegando á primavera. Hola, Marisé. Hola, Mónica. Bueno, pois teño entendido que ti és unha das artistas que se encarga ano tras ano de arranxar estes puchos tan vistosos e tan coloridos. Sí, son unha delas. É traballoso. Isto é como terminan. Quitamos as colonias largas para que non arrastren, ademais sempre quedan, si se mollan, destiñen. As colonias son estas cintas, verdad? Son estas, máis as que faltan por aquí, que son moi largas, que chegan hasta o chan. Facemos un pucho pos maiores, facemos outro intermedio así para 13, 14 anos, e que o repartan entre eles, e despois temos outro que é pos cativos, así de 8 anos, 7 anos, como 15 días antes, como loca. As rizas dan as 2 da mañá e está rizando. As colonias podelas atar antes, pero que son as flores en sí, non se pode empezar moito antes, por o detalle de que se estropean as flores. Pareceche que vayamos ver o que está xa preparado? Sí, bueno. Coméntanos, pois, cal foi o traballo que fixeches nel? Como non? Vamos. Vale, pois imos entón. Bueno, así que aquí fora temos un pucho preparado. Sí, aquí xa está o pucho dos nenos pequenos. Faltalle moi pouquiño, faltalle colgar aquí unhas colonias. Mira, non ves? Aquí faltalle unhas colonias por colocar, e despois cubrilo aquí con 2 flores para que agarren o papel, e listo. Entonces aquí xa temos colonias preparadas. Entonces, isto vai así, cruzase e van sacando hasta cubrir todo. Este ben e pegalle cocindo, que é a súa arma principal, a persoa que fai a travesura. E ti que prefires? A ver. Como prefiro o volante, porque é o que levo facendo case sempre, entón
Estou máis acostumada. E que é o que máis che gusta de ir de volante? Que é o que máis che gusta desta festa? Ai, disfrutar, ver como disfrutan aí os veciños, e ademais seguir cunha tradición que leva moitos anos. O Entroido particularmente ten unhas marchas e unhas músicas propias do que é o Entroido. Antiguamente eran os gaiteiros que prácticamente tocaban doídas. Entonces esas marchas foronse pasando de xeracións a xeracións. Pepe do Pataco montou o cinto coas campaíñas máis antigas que se conservan nesta zona. Imos coñecelo. Son dos máis vellos. E iso ven unha tradición criminal. O material da campanilla, según teño oído, é moi complicado. Leva moitas mezclas. Isto que valen son campanillas que toquen en condicións, e colocadas ben colocadas, e tipo tanto tocan de cara como de espalda. Cambia moito porque antes había moita xente nas aldeas, e agora non hai. E presto compre boa xente. Xente e de poder, porque daquelas mandaba a Guardia Civil e o clero, os curas. E mandaban, e como o carnaval non lle dá nada aos curas, pois tiraban a Ribadil. E iba de volante usted? Sí, pero gustaba mellor ir de piliqueiro, porque o volante só vai ao dir. Non ten outra cousa. E o outro anda por onde cuadra. Xa se van irse arreglando, sí, deulle ser unha explicación, pero xa eles se van arreglando bastante ben. E fano bastante ben. Pero claro, compra personal. Sin soldados non se fai un exército.